Decidimos constituir unha empresa como Mar de Silleiro porque queremos facer do percebe unha profesión de futuro, queremos presentar o percebe en uns mercados distintos aos habituales, entonces pensamos que transformando o percebe poderemos chegar máis lesos na comercialización e polo en lugares donde non é posible polo en fresco. Bueno, as condicións do mar, como está de forza olas, o vento sopla pois do sur ou do norte, un pouco en función desa observación do mar decides cal zona pois o mar che vai deixar traballar máis, pois cal zona pois para ese día é a máis adecuada para o traballo. Durante o ano hai uns cuantos días, bastantes a veces, que non podemos sair a traballar pola climatoloxía. Depende do duro que sexa o inverno normalmente, dos temporales que veñan. Hai anos que empezan os temporales casi en setembro, outubro, e hai anos que o mellor estás en decembro e aínda non perdeches ningún día. O normal é que si perdamos bastantes días de traballo no inverno. Incluso hai algún mes que se traballas 3 ou 4 días, tes sorte. Ben, nos traballamos coas mareas vivas, o sea, traballamos con lúa nova e con lúa chea, e isto é porque é cando o mar baixa máis, entón nós nos podemos achegar máis pois os rincóns onde crece o percebe de maior calidade e o percebe en xeral. Nas rochas existe un percebe que, digamos, que non hai un aproveitamento del, é un percebe dunha morfoloxía máis alargada que por o seu aspecto visual non ten unha saída en fresco, pero que mantén todas as súas cualidades organolépticas para o seu procesado en formas como o paté. Entón, aproveitamos un recurso que non está aproveitado de maneira que podemos deixar descansar máis o recurso do percebe que está, digamos, máis suxeto á explotación, máis suxeto a unha intensidade de explotación maior que o percebe que se comercializa normalmente en fresco. Vintesete Percebeiros é a marca comercial que vamos ofrecer os nosos produtos. E a marca é 27 Percebeiros porque a empresa Mar de Silleiro está constituída por 27 percebeiros e percebeiras. Son uns produtos os que vai a comercializar Mar de Silleiro total e absolutamente garantizados, son produtos procedentes da pesca artesanal, son produtos procedentes dunha pesca responsable, dunha pesca sostible, son produtos que teñen unha trazabilidade impecable, é dicir, somos os propios percebeiros os que constituímos a empresa e, polo tanto, somos os que ca nosa, digamos, presencia e con noso facer diario e con noso traballo vamos a garantir que o percebe que este dentro desos transformados e percebe de Baiona e percebe de Galicia. Miramos que é a conserveira que ten unha filosofía de traballo que máis se asemella a nosa. Son unha xente que trata os produtos que transforma con moito respeto, que traballa con produtos procedentes da pesca artesanal, produtos que veñen de pesquerías responsables e sostibles e que ademais conectamos moi ben con eles cando nos lle explicamos a nosa idea e a ilusión que tiñamos por pôr no mercado uns produtos total e absolutamente novedosos. Eles atrevéronse e apoiaron a nosa iniciativa con moita ilusión, igual que nós, digamos que todos esos factores foron decisivos para tomar a decisión de querer traballar con eles. Tenemos líneas que ya están certificadas por MSC, tal vez el sello de pesca sostenible más importante en este momento en la actualidad, y los ingredientes ecológicos certificados tanto por el CRAEGA, el Comité Regulador de la Agricultura de Galicia, ¿no? También contamos con una certificación adicional de BCS Ecogarantie, que es una certificadora alemana, que, digamos, es una certificación adicional para el mercado alemán, que en este momento, junto con el mercado de Francia, Holanda,
Dinamarca y otros mercados son nuestros principales clientes. Una vez terminamos con la cocción, el siguiente paso sería el procesado del percebe. Primero se hace una selección. La selección tiene que ser un proceso un poco lento para que las operarias puedan distinguir bien el percebe que es de mejor calidad, más grueso, que no tenga arrugas ninguna, para ir en el bote que sería el natural, la carne de percebe simplemente con salmuera, y luego el resto de percebe se utilizaría para realizar paté. La realización del paté simplemente consta de triturar la carne de percebe y añadirle las especies que lleve ese paté. Con referencia al producto que estamos haciendo con Mar de Silleiro, tanto los patés de percebes, un paté de percebes y un paté de percebes con algas ecológicas, otro producto también de pesca sostenible y certificado como ecológico de Galicia, y los percebes al natural. Creemos que son productos que son innovadores, ¿no? Y más allá de la expectativa de si puede tener futuro o no, creemos que realmente lo tiene, porque digamos, son productos que vienen a llenar un hueco en el mercado de las delicatessen de gourmet, que prácticamente no existen en este momento. ...27 percebeiros, produtos de calidade dende o noso mar. Esperamos que disfruten os produtos de Mar de Silleiro.